nos temos clientes que veñen de ano en ano, sempre aquí a este destino, a facer o camiño. Temos clientes que xa levan 4 veces feito o camiño de Santiago, están encantados. Dicen que aquí es que se come genial, que é relativamente barato comparado con outros sitios. Moi ben, están encantados. Os beneficios para min de estar no SICTEC son ter unha clientela diferente aos que teñen os que non están apuntados aí a calidade turística. Ter a C de calidade turística para levar no taxi, para ábrache como outras portas. O coste que tuvo, a verdad, non foi nada, é gratuito. Financia o turismo Rías Baixas. Gracias a eles nos podemos mellorar cada día e podemos ir a eses cursos nos que aprendemos moito, xuntámonos con outras empresas que entre nós podemos traballar mutuamente. Pois a verdad, neste proceso tuvemos bastante axuda, tanto en internet foi super doado porque houve moitas explicacións para facelo. Unha chica moi amable veu a velo taxi a facerlle fotografías, se teñamos o extintor, que aportábamos máis cada ano. Veu unha parada sin ter que moverme a ningún lado, todo foi comodidade.